Hoxe tivemos un intercambio de opinións na Comisión de Pesca para un informe de iniciativa que se vai facer sobre como mellorar a cadea de valor no sector pesqueiro. Para nós é importante abordar toda unha serie de cuestións para conseguir que repercuta favorablemente na pesca artesanal e na pesca a pequena escala. Dentro das propostas que nos facemos é que hai que revisar o sistema de reparto das cuotas, porque evidentemente ten un impacto na renta que perciben ao final os pescadores e as pescadoras. Outro tema que nos parece importante é ver os beneficios que pode ter os circuitos cortos de comercialización e tamén o de abastecer todos o que son os comedores públicos, como escolas, hospitales e demais, con produtos dos pescadores e pescadoras locales. Por outro lado, creemos que outro tema importante a valorar neste informe, ou a contemplar, mellor dito, neste informe, é todo o que ten que ver co etiquetado, porque, por exemplo, que figure claramente a procedencia do peixe que se pesca é importante para que podamos decidir optar polo produto pescado polos nosos pescadores e pescadoras de pesca artesanal e a pequena escala, ou tamén que, por exemplo, nas conservas figure o país de orixe dos produtos, que moitas veces, cando compramos marcas galegas, se non figura claramente o país de orixe, pensamos que estamos comprando produto pescado polos nosos pescadores e pescadoras a nivel local e en pesca artesanal, e estamos con peixe de importación. Creo que outro aspecto tamén a valorar e a analizar neste informe é os impactos das importacións tanto de produtos pesqueiros como dos produtos procedentes da acuicultura industrial. E creo que son aspectos que debemos considerar neste informe de cara a establecer ou a propoñer, mellor dito, que a Comisión estableza medidas que permitan aos pescadores e pescadoras a pequena escala e da pesca artesanal mellorar os ingresos e que permitan vivir dignamente do seu traballo.